xa levan 100 programas. Era visto, vai. 100 capítulos son moitos capítulos de Dios, pero era visto. 100 capítulos, hai que ir polos 200, lugar debe levar 2 millóns. Era visto. Leva 100 programas. Joder, era visto. E sigan, que a ver se chegan aos 500. Tendes que facer moitos máis programas, que a min encantame. Que me gusta moito o programa, pero que non nos repitan tan seguido. A mí gustanme moito, Moncho, mas Elvira, gustanme moito. Gústame porque non se fai repetitivo, o sea, como cada día unha cousa. Eu felicito o programa Era Visto polos seus 100 programas, pero que non se lle suba a cabeza, porque Luar xa leva casi 1 millón ou máis. As obsesións de Moncho. Moncho é unha cousa difícil de explicar como Moncho. Chegou o recibo da luz, amigos. E estes que din que non o entenden, fama moita gracia. Que hai que entender? 85 euros, por favor, carallo se entende. Eu prefería non entender. Parece un tío así medio guai, medio tal, que se porta ben, se enrolla. Sabedes o que vos digo? Non van ver un peso máis de papá, nunca. Xa, é logo que vas facer. Ese home vale por moitas cousas. O que faga falta. Sabe o que vou facer, Lino? Vou producir a miña propia enerxía. Cada día dáselle por unha fricada distinta, vamos. Dunha botella fai un invento. Así que ten que ser bo. Sí, Álvaro Pino, mira para aquí o que nos chegou, unha multa. A multa de que? De que? De que vai ser? De estar xerando a nosa propia enerxía e non pagar o recibo da luz. Ti é malas túas ideas. Considero que sí, que é un emprendedor. Sí. Iso ten que ser un erro, Elvira. Un erro de 500 euros, mira para aquí o erro. Pero non pode ser. Ai, non pode ser, non. Pasando fríos como esquimós aquí. Sin luz, cortando luz continuamente, sin auga quente. E ainda por riba saírnos máis caro que se pagáramos a luz. Veña, arranca diante miña, ímonos dar de alta na luz e apagar a multa e acabouse esta locura. Veña. Un pouco tolo, así que se lle vai a olla. Ti pagarás porque queres, porque eres un romántico, un legalista, sabes? Pero eu non gastei un peso en corriente. Enganchei o poste de aí atrás e punto. É o típico gallego. Ai, sí. É o típico gallego que se deixa mangonear por todo Dios. Como faz eso? Moncho, por Deus. É o que se fixo toda a vida, un clásico, faino todo o mundo. Engancha. Xa os romanos, desde que inventaron a electricidade, enganchaban. Ou non enganchaban? Que tan listo pode chegar a ser o ser humano? Que orgulloso estou de pertenecer a esta raza. Monchiño, pero non te das conta que sempre falo o mesmo, home. Sempre falo o mesmo, que te obsesionas cas cousas, ó. Eu? Que me obsesiono eu? Obsesionaste. Obsesionaste ca cultura china. Co ciclismo. Mira, sen dá. Acabou, mira. A ti, chavalín. Cas desbrozadoras. Non me digades que non é unha maravilla, Que boa parella facemos. Co nudismo. É unha decisión firme e que non ten volta atrás. Co travestismo. Este ano non fui ao barato e comprei unhas medias de sartén e oliveiro negro. Cos góticos. Pero, home, que faz ti toleaches? Obsesionaste e convertes a miña vida nun inferno. Se en vez de tanta serie americana, House, TSI, esa cousa toda, dixen algo máis o Luar, outro galo cantaría. O Luar é... A min, personalmente, me encanta. Tranquila que está empezando o Luar e ainda o colles. É un programa de toda a vida que ten un pouco de todo. Ten música, ten risas, se queres te rir un rato tamén o ves. É un programa polifacético, ten un pouco de todo. Pimpinela, Manolo Escobar, El Consorcio, Pilipampín, Moinosa. Nada máis que falta o finadiño de Bonien. Seguro que trae tamén a Paloma San Basilio. Si, eu aposto que faga falta. Eu tamén, porque tamén miro o Luar na casa. Fun alá varias veces, pero na casa tamén o miro todos os viernes. Mira onde estamos. Ai, me cago en... Eu non sei onde estamos. ¡O Luar! ¡Ai, que me dá! ¡Ai, que me dá algo! ¡Ai, Luar! ¡Ai, Un soño feito realidade, busca. Un delameiro no Luar. Agora sí que estamos no mar. Ai, Monchiño, a pensar que xa non me gustaba nin o Luar. Estabas pasando unha crise, cariño. E dei máis voltas, que xa pasou. A frase preferida de Moncho ahora mismo non me acordo. Non teño ni idea cal é. Era visto. É verdade, ó. Era visto. Home, era visto. Era visto. Era visto. Era visto. Eu era visto utilizo, eu que sei, como un malo será, non sabes? Cando che pasa algo que podía pasar ou non pasar, pero fijo que, como a lei de Murphy, que si podes pasar algo malo, pasa.
Entón soltas un era visto. Era visto. Era visto. Era visto. Era visto. Home, claro que era visto. E agora podería dicir eu, era visto. Pero non tería sentido, porque a verdade non o esperaba. Ai, que tan gracioso é este Moncho, mo. Que tan tenso se puxo o ambiente, miña nai. É que é unha expresión gallega. Sí, que nós somos así. Que tal aquelo, que tal o outro. Entón eu vexo ben, Que tan complexa é a vida, me home. Esa expresión non a comprendo ben. Que tan complexo é o ser humano por dentro. Que hai aquí dentro? Eu que tan non o entendo. Tan materialista é a xuventude, me home. Ai, que tan mala é a xente. Jesús. Grandes papatorias. A comida é o que atrae a xente polo estómago guíase. Para min, o máis importante na unión familiar é a comida. A comer é pouco máis. O deles é comer. É foleada. A ver estes callos, vou papar 5 pratos, caralho. Aquí están. Callos deconstruídos. Eu que sei como son eses callos, meu fillo, eu quero os meus callos. Os meus callos gallegos. Está ben. Teñen boa pinta, olen ben, sí, todo correcto. Nada máis que hai un fallo. Cal? Onde carallo están os callos, Elvira? Os callos teñen que ser como teñen que ser, que va la pata, o vientre, uns callos gallegos. Callos que se podan comer, non callos deses estrafóricos. A comida moderna é como a droga. De que te metes xa non te podes sacar. Aí está, non é vida nin é nada. Parece comida de astronauta, carallo. Unha comida moi sana, é saludable, pero que a comela. O meu organismo que pide son graxas saturadas, e colesterol do malo, comida pesada, vai. A que dá acidez no estómago da nosa, de toda a vida. Porque somos galegos, ou que somos. Nada, a cociña das abuelas é mellor que hai. Como as abuelas non se come en ningún sitio, Churrasco deconstruído con textura gelatinosa. ¡Qué rico! A mí se me dá iso a muller meto afora, Aire de chuleta con snack de pataca frita. Que vais querer, papá? A mí me gusta máis untar o pan na salsa e cousas desas. Armonía de lacón con xeado de gremos. Claro, ela sería para acabar máis pronto, pero eu quero churrasco. El quitado do churrasco dele non... Moncho é un animal, é un ignorante en casi todas as facetas da vida. Pero no tema churrasco, eu afirmo que é unha das máis altas autoridades que temos no país. Está ben. Non é por nada, pero coñezo todos os sitios de churrasco da parte do Xalla, Soneira e Bergantiños. A fondo, Ai, o caldo. Eu o caldo fago moi ben o caldo, O caldo fago de maravilla. Cando falo de churrasco, saco para fora toda a poesía que levo dentro. De porco, eu son churrasco de porco. Mira, lección número 1. O churrasco mixto é un atraso. É unha cousa cativeira que non satisface nin ao sibarita máis repugnante, nin ao túzaro que o único que quere é encher o bandullo ata perder o sentido. A mí o de ternera porque o colesterol está a orden do día. E aquí en Galicia o único que van é comer e beber e festa. Non fagas caso, hai que non come nin carne de porco, nin carne de tal, nin tumba nin dalle, e morremos igual. Home, xa sabes cal é a miña opinión nesa controversia. Eu totalmente a favor do churrasco de porco e da carne ao caldeiro. Agora, redondamente en contra da paella e das gambas ao ajillo. Eu entre pulpo e churrasco, que queres que che dixe? Eu son moito da carne. Son moi carnívoro. Vou ir ao churrasco. A ver, un pulpiño non se lle di que non, agradécese. Pero aquí non entendo nada, papá Moncho. Por que o pulpo sí e o porco non? Ten que comer de todo, home, claro, para andar ben con Elvira, ten que facer o que lle la mande, eso está. Churrasco! A ver, churrasco de pavo tipo vino con ensalada 0% materia graxa. Para mí. Vale. Churrasco de pan con guarnición de flocos de millo e pan con nocilla. E para papá churrasco de porco tamaño XXL, Mi madre querida, pero iso hai en cantidad. É cómico, porque se ríe a xente, pero non é normal. O mundo de Kevin. O Kevin pareceme unha persona espectacular. É un chaval que promete moito, que se é así que a chegar a longe. Veña, neno, dalle aí. Ben, Kevin Investment é unha empresa con ánimo de lucro dedicada á especulación financiera. O Kevin é medio sinvergüenza. Chámase Kevin Investment porque eu me chamo Kevin. Ese é un diamante en bruto, hai que deixalo que salga e que deu de sí, Ben pensado. A nosa actividade consiste en captar inversores que inxeten capital na empresa.
E despois nós repartimos esas inversións aos demais inversores en concepto de beneficios. Que, a ver, faise máis tonto do que é. Eso será verdad. Alguna pregunta? Bueno, o chaval é hábil. Eu creo que foi a escola de pago. Eu poderíase dicir que estou catalogado como un arma branca. Que o fillo cada día tamén ve con unha, Como funciona o paisano? Iso é debido porque son un peligro para a sociedade polos meus coñecementos nas artes marciais. Impresionante, impresionante. É un libro aberto. Eu topo como un pouquiño pasado de voltas. Poderíase dicir, mamá, que eu son unha arma de matar. Unha arma de matar, Tan orgulloso estou de ti, neno. Un pouco loco, un pouco imaginativo. Porque teño autocontrol, que se non podería facer o meu toque da morte. Así, é como é. Mira, é así. É un toque que consiste en 3 golpes no corpo dunha persoa e así mato-a en 3 momentos distintos. O meu Kevin é un perigo público, chaval. Un perigo público, unha máquina de matar. Bueno, a mellor é un genio incomprendido. Que pasa, Kevin? Teu pai di que és un perigo público. Bueno, non me gusta falar das miñas habilidades. Claro que sí, neno. Hai que cambiar de tema, E a mellor é un genio, Que, fillo, como estás? Como vou estar? Fatal. É que teño unha angustia vital que non podo comela. Podo vos facer unha pregunta? Para que vimos este mundo? Cal é o sentido real da vida? Respondédeme, por favor. Ese é o máis listo de todos. Xa non ten solución, porque vive dos pais mentre non poda traballar, e como traballar non quere. Filliño, que che pasa? Que eu que sei, desde que son inteligente penso as cousas e atópome fatal. Moi ben, Kevin, eres un campeón. A ver, Kevin, José, é moita hora, como non apuras marcho, Xa estou. Xuro vos que me deu un pistonazo no peito do susto que levei. Pero que faz así disfrazado, criatura? Que non vou disfrazado. É que agora metín gótico. A cresta do Kevin, pois, é un poquinho máis grande que a miña, pero bueno, quédalle ben. Faino máis guapo, tal. Pero que carallo facemos aquí, Se querías falar comigo, leva un bar como fai a xente normal. Nunca tan ben me entendín co meu fillo como no botellón. Está moi ben, o do botellón está moi ben. Veña, chao por hilada, marcho, E non me esperes desperto, Chao, campeón. Non te drogues. Yo le decía, hoy no sales. Cala, veña, vaite pro botellón, cada ver unha chea de pillería celebrando xa. Veña, vaite, meu rei. Porque cando tomaba cubatas e facía de botellón e facía de todo, sentíame de puta madre. Agora todos son remedios e cada día estou peor. Se vas á discoteca Santa Comba, non subas no coche cos borrachos, Como llevas prohibir o alcohol a un adolescente? Pero ti, que queres, que colla un trauma cando medre ou que se volva afeminado? Coa un tiño de todo, pobre. Faino moi ben, xa sei, pero é como o que hai agora, así malcriados. Mira, Kevin, vouche dar un consello. Nunca te avergonces de pintar a mona se a prolijar cunha rapaza, e menos está cachonda. Neno, eu creo que, bueno, sí, vai na liña do que é ahora mismo catalogado como un neno, non? Que aos 40 anos ainda están cos pais. E que fago? Que fago? O que queiras, Kevin, dentro dos límites. E que límites? Que límites? Que límites van ser? Os de sempre. A Garda Civil, preñar alguén, queimar o monte. Eses límites. Notas que lle faltan varias ferveduras. Cago hasta no autocontrol. Dallas o pai de vez en cuando. O pai dallas. Perdón, papá, que estás super sexy. Non me deixedes mal, Moncho, porfa, please. Ai, que pariu. O Kevin non é dos seus días ben feito, pero bueno, vai, para o que hai, ben vale. A un fillo, ao final, vai collendo cariño. Non me diga por qué, pero vai collendo cariño. E tampouco me gustaría que morrese, non por nada, Moncho, faime caso. Un golpe seco, forte. O progreso en Lameiro. Eu, para que o meu povo se conoza, faría eso, unha festa gastronómica, que aquí en Galicia é o que funciona. Comer, a xente que sea comer gratis, vai fijo. Alá, falou o oráculo. Mira ti que listo, como se non o pensara eu 1000 veces.
Que non se pode, Lino, que están todas collidas, home. Ti, por exemplo, queres facer a festa gastronómica do... que sei, do cacahuete. Seguro que hai unha aldea en Lugo que xa ten registrada a idea. Eu metería unha discoteca móvil a sonar todos os días. A festa da sopa de sopa. Que os parece? Seguro que non hai ninguna festa da sopa. Que é un error, non vale, home, non vale. Mira, as festas gastronómicas galegas, daqui da terra do país, teñen que ter ou chicha tallada ou alcohol, entende? Se son de comer, tens que poder masticar, e se son de beber, tens que encher. A parte da discoteca, traería máis mulleres, porque na miña terra hai poucas. A empanada é un valor seguro, entendes? Se a empanada de berberechos está collida, pois collemos a de xouvas. E se a de xouvas está collida, pois facémola de pavo real e punto. Eu a empanada máis rara que vin foi a de gato. Porque empanada rara non comín. Sardiñas con ketchup. Están buscando sitios para chantarlle uns parques eólicos. Parques eólicos? Xa é todo unha merda e un atraso, home, un atraso. Mira, na vida chanto uns bichos desos nunha leira miña nin que me maten, Eu sou un tipo íntegro. Os eólicos, bueno, non me parece moi ben, pero tampouco non me parece moi mal. Bueno, é unha cousiña, pero tampouco non estou de acordo. Hola, son os dos eólicos. Que tal, amigo? Mire, teño un terreo que lles vai bárbaro pro seu. Sí. Nada de casas de lado, nada de bichos que se lle acerquen, nadita. Que fan eses viraventos aí no medio do monte? Nada. Galicia ten que ser como é, verde na máis, é o carallo. Un radar, ese é o que fai falta, un radar. Así xa verías como a xente ia máis amado e de paso colocábamos a Lameiro no mapa. Como son pasos de peatóns, pasan nenos, rapaces... A ver, ali sí que fan falta, pero hai zonas que son, por exemplo, rectas, aí eu non lles vexo ningún sentido. Aí podría se dar toda a zapatilla que se quixera, vamos. Hola, boas, que tal? Tráfico? Sí, mire, chámolle daqui de Lameiro. Por favor, fagan o favor de chantarnos un radar en Lameiro, Que ninguén o quere, que é raro. Xa, xo sei, normal. Era que aquí estamos todos desexando ter un. É como se nos fixeran un regalo, home. Como? Hoxe mesmo instalan? Carallo, que maravilla. Eso todo é unha farsa, é un ladronismo, e non estamos para eso. A xente agora non está para eso. E os radares son unha trampa. Porque te despistas un momento e vai. E non é así. Mire, aquí en Lameiro temos un terreo que é o óptimo para albergar o seu cemiterio nuclear, Como lle va a deixar frente un cemiterio nuclear no meu pueblo? Non, de eso nada, Pero o alcalde Toleo, como se lle ocorre traer esa merda para Lameiro? Non te quedes ignorante, falas por non estar acabada. Mira, eses cemiterios traen moita vida a unha zona. Crean postos de traballo, traen investimentos de cartos. A cambio de qué, papá? De converternos en mutantes con 3 orellas por culpa da radiación? Claro, salirían las patagas radioactivas, saliríanos todo. Os rapaciños aí medios. Nada. Me cago no alcalde a que pariu. A quen se lle ocurra traer un cemiterio nuclear a Lameiro? Matalo era pouco. Bueno, eu dou crédito ao carallo. Pero vos dous non era desos que dicíades que o do cemiterio nuclear era unha cousa que era ayuda polo Lameiro. Aquí a traer traballo a cartos. Cartos e traballos que queiras, pero aquí non precisamos nada diso. Pero ti pensas que aquí somos tan miserables para vender a nosa saúde por 4 pesos, home? Ai, Jesús María, por Dios, o nuclear xa non me fales, porque o nuclear xa é dicir que xa vamos morrer todo o mundo. Xa estamos medios mortos porque estamos todos intoxicados de tanto que nos poñen. Eso xa é o último. Non, meu filliño, xa morremos, pero nuclear non, por favor. Suministros don Anselmo. A mí un jefe como don Anselmo non me gustaría terlo. Don Anselmo é máis que un irmán para min, é casi como un pai. O cariño e respeto que lle ten a esta familia, por favor. Pero que dis, home? Comigo sempre se portou como un baboso. Non creo eu eso, don Anselmo é incapaz de facer algo así, é un cabaleiro. Normal, Elvira. E és moita muller do noso señor. Os jefes non se poden venerar. Comprendo a cousa. Venero moito. Aquí é todo o que digo o jefe, todo o que digo o jefe. Pero a que vin a mí sempre nos tratou de maravilla. Pero que dis? Pero xa min rachoume unha gaita. Anselmo traio tamén moi menospreciado. Vale, home, vale. Como que irades? Pode que con vos non se portara ben de todo. Normal, no fondo é humano. Agora que comigo sempre tivo un comportamento exemplar, é bandera. É un cabaleiro. Imbécil, limpa eses zapatos.
Hai jefes que son bons, pero hai outros tamén que lle había que dar a eles tamén os bons cachetazos. Non me botes o leto dos pés, que vos quentas. Respira para lá. Pájalle se quere, como non me fajas isto, xa teño que vir traballar ao domingo, xa... Ollo comigo. Ti estás tramando algo, pero a mí non me enganas, vale? Moncho, cántalles 40 a don Anselmo. Bueno, eu que sei, jefes, ese é un tema aparte. Guerra de sexos. Doña Elvira é esa señora mandona así un pouco, non? Mais ou menos. E Elvira mándala todo, Mándala todo. Dille ela, dille Moncho, quero isto, quero isto. Iso non. Se queres comer, sírvete ti, porque eu non son a túa criada. Ela é bastante mandona, sí. Porque yo sé de muchas que parecen muy buenas, y cuando se enfadan no hay que las aguante. Xa me dicía a miña nai que eras un depravado. E ti unha reprimida. Como máis ou menos todo o matrimonio, xa. Sempre temos un alto e un baixo. O meu cortasetos vai ser mellor que o de Puscas, punto e final. É pelo camiño, Moncho. Mais. Si pago os portes e pago o que faga falta, pero por favor ten que estar hoxe mesmo, Hoxe mesmo. Vale. Veña. O que fai de home dela, claro que te deixas mirar moito por ela. Ahora, Elvira, que tal? Estaba aquí encargando... A mí non me tes que dar explicacións, Monchiño. Ai, non. Bueno, pues, mira, vou sair un momento que teño que facer uns recados. Eu tamén teño que sair. Vou ir á perruquería e despois vou á mercería a ver se atopo un conxunto deses picantes. Ora somos máis cariñosas porque temos que ser, senón... Hai algo que se me está pasando, algo que teño esquecido, pero que non quere sair. Hola, Monchiño, xa estás aquí. Sí, é que che quería ensinar unha cousa que comprei. Non te enfades, non me fun ao barato, pero é que... Pero, home, que importan os cartos? Están para iso, para gastalos. Tamén tes razón. Ademais, unha data como a de hoxe, o noso aniversario. Tal, o aniversario. Mira ti o que era, Sabía que se me estaba pasando algo, sabía. Pero é que levamos unha vida tan chea de datos. Todos son números, toda a información. Parece como a doña Elvira e a Moncho. No, pero non é Elviriña. Toma, o teu regalo. Tampouco facía falta, muller. Que? É a min cando me toca. E como pasa case sempre nestas situacións límites, había varias opcións. Todas elas moi perigosas. Unha, podía dicirlle que esquecera por completo o noso aniversario. Error. Eso sería prácticamente un suicidio. Así que tiña que tomar unha decisión imaginativa e arriscada. Ala, aquí tes, 600 euros de nada. Pero, como ti dixeches, pa que son os cartos, por favor. Gustache non? Que cara puxetes. O Moncho pode colvir e máis algunha máis. Brava, Sí, o Moncho é moi listo. O que tens que facer, Moncho, é plantarlle cara a Elvira. É moi bonito falar. Eu non sei como facer eso, Lino. Como non vai aguantar? Eu sentido todos aguantamos, non é que os demais non temos mulleres como a ela. Pois a mí non me gustaría ter unha doña Elvira na casa. Gústame que as mulleres estean na casa. Home, Moncho, bota unha man, Agora non podo, Elvira, que estou coa quiniela, isto pide moita concentración. E non berres que... Monchiño, por favor... Por favor, Elvira, que estou cozendo. Home, a segunda división tira moito do... Ai, é moi bruto, Pero esas brutas son as piores, Ao final amansan, Moncho, mira, vas colle a bombona e vala colocar no seu sitio. Agora mesmo, se non te importa. E cando digo agora, quero dicir xa! Bueno, teno dominado, el tamén se escaquea. Tamén parece, vamos. Ela pasa un pouquiño porque abusa do corpo. Abusa un pouquiño do corpo. Elviriña, non eu agradezo, pero deixa estar, De verdade que non che vai doer nada, xa verás. Non, dixen que non. E cando digo que non é que non apunto. Pois non, moi ben, xa está, como queiras, non te preocupes, xa vou fregar, xa non che fago caso ningún, xa está... Caralho! É fuerte, fai ben. É que aguantalo a él que la marinera, Que tan diferente é a raza dos homes da raza das mulleres. Claves para o ligoteo. O tema das mulleres, no tema de ligar,
hai que saber leválas. Non é só entrar... Nada, que estou namorado. Ai, meu Kevinciño pobriño. Mamá. A labia funciona sempre. A labia, tendo labia, vaise sempre ben pola vida. Iso pasa, O chaval se anda quente, lévalo ás chicas e que descargue. Pois Kevin, eu penso que por moitas veces que che digan que non, ti intenta o que algunha no rebaño ten que haber que che diga que sí. Cando estou cerca das mozas, collo, encino o piercing da lingua e tíranseme enriba a miña como fedas para liar, para darme bicos con lingua. A ver, para ligar o piercing non é o máis idóneo, Non é o máis idóneo. A ver, hai outras cousas de ligar que son mellores que o piercing. Lembra, cousiñas na orella, tiqui, bico e, sobre todo, leva protección. Casco. Ai, no, horrible, horrible, ai, por favor. Pero ti que sabes de namorar? Logo, como te liguei a ti? Borracha nas festas de Santa Comba. É porque o guaperas de Víctor non me fixo caso. E despois xa me deixaches preñada do Kevin nun descoido e ata agora. Non sei, meu fillo, unas ideas desa xente. Mirade para aquí. A beleza do corpo humano en todo o seu esplendor. A ver, belleza, veselle que come ben. Bueno, está ben. A min gustame así. Vou indo para a cama. Ainda que con tanto café quitouseme algo sono. Espérate ali, Para as cenas de cama hai que dar como mínimo 25 saltos mortales para conseguir algo. Eu baixo presión, non rindo. Tranquilo, home, non pasa nada. Ás veces pode pasar. Nada de nada. Bloqueome e non hai nada que facer. Se é un rapaz novo, pode lle dar vergonza. Pero unha persona a unha certa edad está ben que os enviar, ainda que tomen unha caixa. Que vaya eu ao médico. Don Anselmo, o playboy de Lameiro, explicándolle un doutor a miña minusvalía sexual. Ficas mal da cabeza, non, paste. No, de vergüenza nada, porque iso é unha cosa que máis pastillas que máis aspirinas. Iso é unha cosa xa corriente que máis aspirinas. Xa te compra a eito. Eu no aspecto sexual son como un touro bravo. Poxando que eu... A ver, don Anselmo, debía de tomar a Viagra. E non lle dei a vergonza, hijo. Unha caixa se fai falta. E logo. Esas pastillas son unha auténtica maravilla. Eu non sabemos o impresionada que quedou a dama. Un consello de mí. Deberíades probadas. Un apoio, ben. Claro que sí, entón, por que non? Bueno, xa era hora de que volveras á camiña a dormir comigo, Aquí me tienes, mi vida. Soy todo tuyo. Nunca me fixo unha falta deso. Tamén un home moi machote. Ai, Moncho. Que van facer? Que van facer un bella e unha bella? Entretenerse. Ai, esta é outra dimensión do sexo. Nada que ver co de antes. Non vai parar. As colchas salta para arriba, pero non se sabe nada do que pasa ali. De agora en diante sempre coa pastilla, Sí, como ti digas, cariño. Pero mira unha cousa, isto a ti non che fará mal, porque dis que hai que tomala con receita médica. A Viagra non é boa. Fai mal. Por qué? Porque se tes algo no corazón xa che fai explotar. Esas eran as pastillas da anterior xeración. Estas que vendo eu non teñen defectos secundarios. Non sabes canto me alegro. Se che digo a verdad, eu a miña intimidade non a vou a contar a tele. Morrer en Lameiro. Hai que escaparse un pouquiño diso, porque a morte témola segura. Iso está aí. Veña, vamos, neno, vamos, que é o gol da tua vida, se o marca, minuto 90. Vamos, pequeniño, vamos, Messi, que un corazón alá, vamos lá. Vamos, sí, foi penalti, neno, sí, xa vimos, penso que estou mirando pa... No, va, chaval, aí vai. Veña, Messi, vai. Vai, por la dereita, va. Mira como se emociona o tipo, como se emociona. Mira, tirouse en plancho. Dino. Aí en Lameiro pode pasar de todo. É peor que a nosa casa, verdad? Sí, máis que ainda... Moi ben, este é o sistema
sistema para traer de volta aos mortos moi efectivo en Transilvania. Ben, pois veña, dalle rápido a ver se aparece o parvo ese e aclaramos todo unha vez. E aparte estou afogando. Veña, dalle. Veña, pois ben, collemos más. Aquí en Galicia non hai meigas, pero... Hai meigas, sí, hai. Non hai, pero a ver, hainas. Entonces todos esos creen nas meigas. Aí vai. Volve, Lino. Volve, amigo. Volve dos mortos ao mundo dos vivos. Esas son traballadas, meu filliño, non fagas caso. Mira, o que morre, morriu. Moncho. Estás aquí, lambón. Melino, que tal? Senta tranquilo que teño que falar un par de cousiñas contigo. Como lle faz eso a puscas, hombre? Cala a boca que agora vou cherar a tua parte. Morres aquí e resucitas colá adiante, pero iso non debe ser verdad. Ai, non te poñas chulito que estás na miña casa, Nada, mira que non vai contigo, vai con este desgraciado que me deixou morrer como un can. Ai, a ver, Lino, razona tranquilo, por favor. Era Messi nos 11 metros, tirando un penalti da Champions. Por favor, home, que home pode deixar de mirar para un penalti nun momento así, por favor? A excusa era boa, pero ainda así non estivo ben, Moncho. Eu teño nichos comprados, pero porque penso na morte. Xa cho dixen, cantas veces cho dixen? Chegoulle a hora. O noso Kevin xa ten que ter nicho propio. Se ainda é un rapaz, muller, mira pel, que falta terá el de ter nicho. É que? Os rapaces non morren ou que? Non pode pasar unha desgraza co cuá ou morrer dunha sobredose de botellón? Non, xa non. Pobre do Kevin, vai que lle ha de facer xa un nicho. Ainda Kevin é un rapaz. Que o fixera para el? Estás-me dicindo que tes ao chaval sin nicho. Non o podo creer. Ti que és unha persoa cabal, Moncho, como podes facer unha barbaridade así? Que barbaridade, nin que jato morto, Lino. Kevin está vivo. Que tan bárbaro és. Moncho. O nicho é o primeiro. Antes que o plan de pensións, antes que a universidade, antes que calquera cousa. Iso é, o nicho é básico, Moncho, básico. Teño 2 nichos e eu xa lle puxen o leteiro alquílase. De momento ou traspásase. Non tiña ni idea do que vale un nicho. Pero vamos a ver, un nicho é un oco. Non hai nada dentro. Como pode valer un oco baleiro o mesmo que vale un Audi? A economía non hai Dios que entenda. Nós queríamos un cementerio grande que nos fai falta. E non o temos, e fixéronos un moi grande, moi famoso, e ali está de monumento, como a lonja. Que mal ten que estea en Guadalajara o nicho. É o que podemos pagar. Mira, morto ou viva, eu quero estar coa miña familia. Non vou mandar ao meu fillo a onde dis? Guadalajara. Non é Guadalajara mesmo, é saindo xa de Guadalajara. Pero está moi ben, é nichos soleados, orientados para o sur e sobre todo baratos. Eu digo que os que morren non hai un que veña aquí dicir nada. Anda, non me digas nada máis. Ten, vai mercarlle inmediatamente ese nicho. Ai, señora, quen teño na casa? Quen se lle ocorre? Ter o rapaz sen nicho. Teño nicho, sí, pero pa que vi que tiña que facer, porque así o rapaz xa ten ali o arreglo del, porque así, está ben. Sí, home, sí, da morte e do sufrimiento e de todas as gaitas, venga alegría, hombre. Eu ainda estou aprendendo a tocar a gaita agora. Grandes éxitos musicais. Shining all night long from me to you. Moito como canta a miña paloma. Summertime and the living is easy. Dura pouco. Tiña que durar un pouco máis. En la guarida de la voz, tú me molas, dame tu mano, tiende mi vera y dame tu calor. Está moi entretenido e está bastante ben. Let me play Among the Stars. ¡Ey! ¿Cómo está mi chica favorita? Eso non mola. O meu nome é Kevin José, o rapeiro de Lameiro. Kevin José, o rapeiro de Lameiro. Meu filliño, non falo máis. Non. ¿Por qué esos ojitos que tú tienes? Ai, por pouco cae unha señora aí ahora. De amor que se escriben con mirada, que non precisan de palabras, que van directas ao teu corazón. Os meus churros e as miñas rosquillas felicitamos polo 100 programa
Enhoraboa, era visto.